Boas tardes a todos, moi buenas tardes. Quixera comenzar coa información clínica do impacto de esta pandemia na población de Galicia. Con datos das 21 horas do día de onte, que son os datos que estamos autorizados a dar, de acordo co protocolo de obrigado cumprimento do Ministerio de Sanidade, en Galicia neste momento temos diagnosticados a 2.926 pacientes, dos cuales 123, o 4,2%, están en unidades de cuidados intensivos, 707 están en planta de hospitalización de hospitais e 2.096 están en cuarentena no seu domicilio. Dimos 153 altas de pacientes xa que os responsables sanitarios entenden que están curados e o número de falecementos ata fai uns minutos creo recordar que eran 63 falecementos. Estos datos en relación coa situación do día de onte á mesma hora supoñen un crecemento do 11,2% do número de personas que están diagnosticadas, o cual quere dicir que seguimos facendo test de forma constante e continuada. Desde o punto de vista de UCI, supón un incremento de 11 pacientes en UCI, pasando o que totalizan 123 pacientes. En hospitalización subimos con respecto ao mesmo período do día anterior 95 pacientes en hospitalización, o que totalizan, como decía antes, 707 pacientes. No caso de pacientes a domicilio, pois subimos un 12,3%, o que totalizan o 2.096 pacientes. En términos porcentuales, o total de pacientes están en domicilio o 71,6, como digo, na UCI o 4,2 e en hospitalización o 24,2 pacientes. Estos son os datos, seguimos tendo mellores datos que a media de España e en todas as medicións de mortalidade, letalidade e porcentaxe de contaxio tamén estamos bastante mellor, ou dito de outra forma, estamos menos mal que o resto de España. Quero, en primer lugar, volver a agradecer, como non pode ser de outro xeito, todos os protagonistas de esta crise. Quero agradecerlle a todos os que nos están salvando, os que están salvando vidas, e que tamén os que están facilitando que a maioría da población siga nas súas casas, empezando polo personal sanitario. O noso agradecemento e confianza é minuto a minuto, segundo a segundo. Tamén os profesionais das residencias e de servicios sociais, os profesionais das farmacias e do resto dos centros sanitarios ou parasanitarios que siguen abertos para que nós podamos manter os nosos niveis de saúde pública. Para todos os que garantizan, por suposto, os alimentos, os suministros básicos, para todos os que facilita que siga habendo auga, electricidade, abastecemento, saneamento, recollida de lixo e, por suposto, todos os que traballan na cadea alimentaria. E tamén para todos os que están cumplindo as súas responsabilidades, teletraballando dende as súas casas e para aqueles, por suposto, que están confinados nas súas casas, xa sexan maiores, xa sexan mozos ou nenos. Estos días estamos chorando, estamos perdendo vidas humanas, pero poden todos vostedes ter a seguridade de que non vamos a dar unha vida humana por perdida e, en consecuencia, seguiremos traballando para intentar que o número de vidas humanas que perdemos sexan as irremediables. Sexan máis xóvenes ou non, teñan 40, 60, 70, 80 anos, vamos a seguir peleando pola vida destas personas. Vamos a intentar seguir adelante e non vamos a dar unha soa vida por perdida. Hoy acabamos de mantener una nueva videoconferencia con el presidente del Gobierno y con los ministros responsables del estado de alarma, y a mí me gustaría destacar que pese al desgaste, pese a las tensiones y algunas frustraciones y el dolor que el Gobierno central y todas las comunidades autónomas, todos los ayuntamientos, todos los gestores públicos tenemos, en mi opinión, estas reuniones siguen siendo muy valiosas. Siguen siendo y celebrándose con ánimo constructivo y creo que son útiles, por lo menos son útiles para tener información. Yo le sigo agradeciendo al presidente y a sus ministros que le acompañan en estas videoconferencias su presencia. Es verdad que cada vez son conferencias de presidentes más informativas y menos deliberativas, como pusimos de relieve en buena parte de los presidentes autonómicos. A veces podemos estar más o menos de acuerdo, pero lo cierto es que me consta que hay voluntad de entendimiento y es muy importante que esa voluntad de entendimiento se concrete en coordinación y en unidad. Hoy el presidente nos ha comunicado la decisión de adoptar medidas restrictivas, en los mismos términos que lo ha comunicado al conjunto de la nación en su rueda de prensa aproximadamente a las 19 horas en Moncloa, y por lo que sé, en los mismos términos que han venido comunicando las ministras que están compareciendo o han comparecido delante de los medios de comunicación. Esto realmente hemos de reconocer, por responsabilidad de todos, que estas medidas más restrictivas para la economía no se parecen mucho en lo que hablamos y en lo que defendimos la semana pasada. Y por lo tanto tenemos que entender que es una decisión muy difícil por parte del Gobierno y también tenemos que entender que es una decisión que han meditado, que han calculado y que al final les ha llevado a adoptarla. Pero por supuesto que nos preocupa el desconocimiento con detalle, hasta este momento al menos, en qué consisten las medidas, en qué sectores económicos van a impactar las medidas, cuántos empleos se pueden ver de forma directa o indirecta afectados por estas medidas que, insisto, en este momento todavía desconocemos y que parece ser que a lo largo de la tarde iremos conociendo. Lamentablemente no podemos trasladarles una opinión definitiva sobre las mismas, dado que no conocemos el contenido y alcance de las mismas. Hemos planteado cautelas a la mayoría de los presidentes autonómicos ante la ausencia de los anexos del Real Decreto Ley que afectan a empresas y a sectores económicos que tienen que anular su actividad o ralentizar su actividad. No conocemos, insisto, los detalles, pero sí, buena parte de los presidentes autonómicos hemos trasladado que nos preocupa que dar al botón de pausa pueda ser dar el botón de apagado de muchas o de algunas empresas y, en definitiva, de muchos o algunos puestos de trabajo. Una industria es verdad que se puede cerrar rápido, pero abrirla lleva muchas dificultades a veces. Y no ocultamos nuestra preocupación por el hecho de que desconocemos con exactitud el alcance y contenido de las industrias que en las próximas horas, es decir, a partir de lunes, van a disminuir su actividad o a anular su actividad o a prorrogar una actividad de intensidad menor. Por supuesto que apoyamos todas aquellas medidas que busquen la salud de los trabajadores, por supuesto. Y por supuesto que lo que ansiamos y deseamos es que las medidas que busquen proteger la salud de los trabajadores sean proporcionadas para intentar mantener los empleos de el conjunto de los trabajadores. Y por eso le hemos trasladado al presidente que necesitamos una mayor concreción y una mayor claridad, porque la improvisación nunca ha sido una buena consejera, y por eso le hemos pedido al presidente conocer, si era posible, el texto del decreto antes de que se publicase. Bueno, me da la sensación que no lo vamos a conocer antes de su publicación y, por consiguiente, nuestras alegaciones o nuestras consideraciones probablemente no podamos hacerlas. Voy a esperar y a tener confianza en que acierten, porque el acierto del Gobierno es el acierto de todos los trabajadores, de las empresas y, por supuesto, de los responsables públicos. Como decía, le hemos trasladado al Gobierno, y yo concretamente le he trasladado al Gobierno, que no sería bueno ir al cierre abrupto de sectores económicos, sino, si es imprescindible, sí a un cierre ordenado. Por lo tanto, estoy esperanzado en que los que están redactando ese Real Decreto Tengan en cuenta que si es imprescindible, hagamos los cierres o las disminuciones de actividad de forma ordenada y huyamos de los cierres o disminuciones de actividad de forma abrupta. También hemos querido, en segundo lugar, lanzar un apoyo mayoritario, yo creo que sin fisuras, sin puntualizaciones, a los que en Galicia lo ha dicho desde el primer instante: nosotros queremos apoyar a nuestro gobierno ante los foros europeos. El presidente del gobierno nos ha dicho que en los próximos 10 días el Eurogrupo establecerá una serie de medidas. Esperemos que las propuestas de españolas fructifiquen en el Eurogrupo. Esperemos y deseamos que los sacrificios que se pidan al conjunto de los ciudadanos y al conjunto de las naciones sea proporcionado a la ayuda y a la solidaridad de las medidas que adopte el Eurogrupo, y a tal efecto el Gobierno central tiene nuestro apoyo y nuestra perseverancia. Nosotros creemos que en una Unión Europea solidaria entre naciones, del mismo modo que creemos en la España solidaria de comunidades autónomas, y por lo tanto, si lo hacemos bien los europeos, los españoles también saldremos beneficiados. Por el contrario, si como Unión Europea lo hacemos mal, el conjunto de los europeos y por lo tanto también los españoles saldremos perjudicados. Quiero también decirles que ante el revés que supuso la compra de más de 640.000 test defectuosos, la posición de Galicia es trasladarle ánimo al Gobierno para que siga insistiendo en la compra de material sanitario. Es verdad que ha sido un jarro de agua fría esa información, pero también es verdad y hay que reconocer que en este momento estar comprando en China o estar comprando cuando las principales potencias del mundo están en las mismas fábricas intentando formalizar pedidos y embarcarlos en sus aviones y volar hacia sus países y de ahí distribuirlo para sus hospitales, hay una enorme tensión en la compra y a veces se producen errores como este. En cuarto lugar, viene siendo habitual, al menos yo creo que es necesario, le hemos pedido al Gobierno la curva epidemiológica que, de acuerdo con los criterios del Instituto Carlos III, de la Dirección General de Salud Pública, de la Escuela Nacional de Salud, qué curva epidemiológica tienen prevista para las comunidades autónomas. El Gobierno central tiene la información, el Gobierno central, de todo, y por consiguiente sería bueno, sería muy útil para las comunidades autónomas conocer cuál es la previsión del Gobierno de España de cuál va a ser el pico de hospitalización y de UCI que vamos a tener las comunidades autónomas para poder ordenar y para poder organizarnos con mayor éxito. Es evidente que Galicia tiene sus estudios, estudios de profesores de distintas facultades, también estudios del Servicio Gallego de Salud, pero volvemos a insistir en la necesidad de conocer cuál es, con la experiencia acumulada de las comunidades autónomas, cuál es la propuesta del Gobierno de todos. Le he vuelto a solicitar al Gobierno sensibilidad con el material sanitario. Es evidente que necesitamos ese material sanitario. Ha sido otra vez unánime de todos los presidentes autonómicos. Necesitamos conocer no solo lo que el Gobierno nos dice que ha comprado, sino cuándo llega ese material a España. Y también le he pedido un calendario de entregas de material, un calendario aproximado al menos, de las entregas de material a las comunidades autónomas para que podamos también ir organizándonos y ir manteniendo los depósitos y los stops de las áreas de salud e de las residencias de terceira edad. Respecto das previsións da curva epidemiolóxica, todos estamos, como digo, tratando de acertar. Non é o mesmo que o impacto mayoritario de hospitalización e UCI se produza na segunda semana de abril que na cuarta semana de abril. E, en consecuencia, reitero que é moi importante coñecer cales son os datos. Insisto no da previsión de material. Nos alegra de que o presidente onte estuvera informando do material que ten apalabrado ou contratado ou prepagado, pero o importante é cando chega ese material e cando vai a chegar a cada comunidade autónoma. A Xunta leva suministrando a 251 concellos de Galicia 22.000 mascarillas, 10.000 traxes e 300.000 luvas. Co que vamos a entregar mañá, a Xunta estará entregando a 251 concellos galegos, mañá probablemente podamos entregar a máis, un total de 122.000 mascarillas, 25.000 traxes e 350.000 luvas, guantes. Por lo tanto, este material é todo da Xunta de Galicia. E este material o estamos destinando aos concellos en detrimento dos servicios sanitarios e dos servicios sociais, porque entendemos que os concellos tamén teñen servizos importantes, como o servicio de axuda ao fogar, servizos de protección civil que necesitan material. Quero trasladar que nós vamos a seguir comprando material, é a nosa obriga. E é a nosa obriga porque non podemos esperar a ter un material centralizado polo Ministerio porque, como a maioría dos presidentes sinalaban, isto sería absolutamente insuficiente. Quero trasladar que hoxe Galicia recibiu unha nova partida de material que compramos pola nosa conta e que ascende a algo máis de 700.000 mascarillas. 500.000 mascarillas compradas polo Servicio Galego de Saúde, 100.000 mascarillas xa donadas pola compañía Inditex e outras 100.000 mascarillas donadas tamén por outra compañía de Contrac no Concello de Culleredo, concretamente Caamaño. Por suposto que agradecemos estas doazóns, no caso de Inditex siguen doando outro tipo de material e outro tipo de material moi sofisticado e moi caro, e por suposto que agradecemos todas estas doazóns. Neste momento, hoxe, con 700.000 mascarillas xa na plataforma logística do Sergas, que se están distribuindo en tempo real ás áreas sanitarias e dende as áreas sanitarias se distribuirá aos centros sociais, nos encontramos un pouco máis protexidos. Queremos seguir facendo test masivos. Isto foi constante e continuo entre todos os presidentes autonómicos. Necesitamos facer máis test masivos para diagnosticar. Si diagnosticamos a alguén co coronavirus, necesariamente eso non é unha mala noticia epidemiolóxica, ao contrario. O que é que sabemos cales son os infectados para protexer a estos infectados e protexer os contactos de estos infectados e que o virus non siga contaxiándose de forma rápida entre pacientes que non están diagnosticados e, por conseguinte, que non coñecen si padecen ou non padecen o virus. Pero volvemos outra vez a facer un chamamento, e é que con independencia de que podamos facer todos os test que nos gustaría, dado que tampouco recibimos test, é moi difícil conseguilos por parte dun servicio de saúde, digo, con independencia de eso, si hai síntomas, si hai febre, si hai disnea, é dicir, insuficiencia respiratoria, si hai tos, si hai, en definitiva, síntomas, con independencia de ter o test que o confirma, lamentablemente, con esos síntomas, lamentablemente, moi probablemente, ese test dé positivo. E, por lo tanto, dende esos síntomas hai que aillarse para protexer a saúde de cada un e, sobre todo, a saúde das personas que nos rodean. Por iso, solicitamos ao Goberno, insisto, cantos test, en que plazo podemos recibilo, cantos respiradores e en que plazo podemos recibilo, como as dúas partes de material máis importantes. Quero informar coa transparencia que exixe sempre a intervención de calquer interlocutor público e moito máis nestos momentos que de momento en Galicia levamos recibidos por parte do Goberno central 220.890 mascarillas, 33.205 batas, 352.000 guantes, 13.400 pantallas e 1.776 desinfectantes. Esto, para darnos unha idea, o total de número de mascarillas chega aproximadamente a 4 días de consumo do Servicio Galego de Saúde. O total de batas chega a 1,7 días de consumo e o total de guantes non chega a un día de consumo, exactamente 0,7 días. Por tanto, eu agradezo este material, o vamos a seguir agradecendo. Estou convencido que nos próximos días virá máis material do Goberno central, pero do mesmo xeito que había compañeiros de comunidades autónomas que decían que non tiñan recibido material ou prácticamente ningún material, nós si temos unha plataforma logística que certifica todo o material que entra e o material que entrou a data de agora en Galicia provinte do Goberno central é o que acabo de referir. Insisto, non vamos a deixar de comprar, de adquirir, tampouco vamos a deixar de pedirlle ao goberno que siga intentando comprar e adquirir. Quero facer unha mención ao labor que está a levar unha empresa galega multinacional, Inditex. É unha colaboración altruista e indispensable. Indispensable non solamente polos suministros que está donando ao Sistema Nacional de Saúde, e por suposto tamén polos suministros que está donando ao Servicio Galego de Saúde, senón pola súa loxística e o seu transporte. E é que sin os avións de Inditex, a maioría do material que entrou en España estaría todavía nos aeroportos de China. E sin os avións de Inditex, estas 700.000 mascarillas que recibimos no día de hoxe non serían posibles. E quero agradecelo dunha forma moi especial, porque é de recibo, porque é xusto, porque é honesto e porque é unha empresa galega global que está dando unha mostra mundial do que é un compromiso coa solidaridade de un pobo, un compromiso con España e un compromiso, no meu caso, con Galicia. Nun momento no que é tan difícil acceder a mercados internacionais. Galicia e España teñen a sorte de ter a experiencia de compra, a experiencia loxística, a experiencia de transporte de esta multinacional galega. E a súa contribución está sendo fundamental. Non me imagino a distribución de material en España sin esta compañía. E tampouco me imagino a distribución de material en Galicia sin a compañía Inditex. Esto é de recibo e eu me sinto moi satisfeito poder dicilo a todos, porque hai unha empresa galega que está sendo clave en toda esta crise sanitaria. Por suposto, tamén as empresas que nos están donando. Refería á empresa Caamaño, pero hai outras empresas que nos chaman e teñen compromisos importantes de doazón. Cando cheguen esos materiais, os faremos públicos. Por criterios de prudencia, non vamos a nomear máis empresas que aquelas que son capaces de poñer material en Galicia. Elas están adiantando diñeiro e están comprando, pero mentras chega a Galicia, por criterios de prudencia, vamos a mantelo sin explicitación externa. E por último, a residencia sigue sendo o foco, xunto coas urxencias, hospitalización e UCI, de maior preocupación en Galicia. 22.000 personas maiores, os nosos avós, os nosos pais, moitos están en residencia. E temos que seguir cuidando a esos maiores e a esos avós. Estamos tratando de illar ao máximo, de garantir o illamento nas residencias. Non hai lugar no que sexa imposible que poida haber contaxios. Nos estamos contaxiando en outros lugares, canto máis nas residencias de terceira idade, donde as patoloxías asociadas, as patoloxías de base, donde as personas de 80, 78, 85, 90, 95 anos están vivindo. Algunhas personas de máis de 100 anos están nas residencias da terceira idade e, polo tanto, para nós son prioridade número un. Crecerán os contaxios nas residencias, o vimos dicindo nos últimos tempos, nos últimos días. Todavía estamos no 1% de afectación de usuarios, de personas que residen que en réximen de internamento nas residencias, estamos no 1% de contaxio, pero estou convencido que lamentablemente, a pesar de todo o que están facendo as autoridades sanitarias e os propios traballadores das residencias, isto non vai a ser fácil, isto non vai a disminuir. Por último, quixera, para finalizar, pois, decirlles que vamos a seguir traballando con determinación, que non nos vamos a dar por vencidos, que estamos provisionando material, que estas 700.000 mascarillas que chegaron onte e que hoxe xa están repartíndose, é solamente un anticipo do material que o Servicio Galego de Saúde compra, e necesitamos, eso sí, avións e unha enorme influencia nos aeroportos chineses para embarcar e para conseguir slot, e eso ten moito que ver coa empresa a que facía referencia. E todo isto é o que quixen trasladarlles no día de hoxe, tamén o que trasladei ao presidente do goberno. Co máximo ánimo de unidade, de coordinación e de entendemento, intentando representar o tecido productivo de Galicia, intentando representar a saúde dos traballadores, intentando representar tamén os seus postos de traballo. E hoxe, se mo permiten, para rematar definitivamente, me gustaría dirixirme aos máis novos en Galicia, os rapaces, as rapazas que están confinados xa fai 15 días e aínda lles queda, como mínimo, outros 15 días. Como presidente da Xunta, en nome de todos os maiores, en nome dos vosos pais ou das vosas nais, dos vosos avós, e tamén en nome dos profesores, dos vosos profesores, gustaríame decirvos que nos sentimos orgullosos do que estades a facer. Probablemente a primeira vez na vida que estades nunha situación como esta. Vos podo asegurar que para a inmensa maioría dos maiores tamén é a primeira vez na nosa vida que estamos nunha situación tan extraordinaria como esta. Sei que botades de menos a escola, o instituto, os vosos amigos, o voso deporte, o sei perfectamente. E tamén me consta que estades axudando na casa, axudando os vosos pais e as vosas nais e os vosos irmáns. E sei tamén que os que tedes avós e avoas vos gustaría estar con eles e darlle unha aperta. Eles tamén lle gustaría estar con vos, pero para protexer a saúde desos maiores e para protexer tamén a saúde dos vosos pais, das vosas nais, dos vosos irmáns e irmás, é necesario facelo así. Pronto estou convencido que volveredes a unirvos cos vosos avós, cos vosos maiores, tamén, por suposto, cos vosos amigos, cos vosos compañeiros. Estades facendo moito polos vosos maiores estando na casa. Moitísimo, moito máis do que vos podedes imaginar neste momento. E por eso moito ánimo a esos rapaces e esas rapazas que xa non poden ir á escola durante as próximas semanas, que non poden ter contacto cos seus amigos, non poden sair, non poden facer deporte, en definitiva a todos estos que están cheos de vida e de vitalidade constreñida nas paredes da vosa casa, os saúdo dunha forma especial no día de hoxe. E o único que podo dicir é que queda un día menos para conseguir volver outra vez á vida ordinaria. Estamos moi orgullosos de vos, merecedes tamén os aplausos de Galicia e a todos vostedes solamente lles digo que se sigan cuidando. Cuidarse é o obxectivo número un dos galegos e das galegas neste momento. Coídense e seguimos traballando. Se hai algunha pregunta, intento contestala. Se hai preguntas. Sí, boa tarde, hai algunha. ABC pide actualizar a cantidad de enfermos nos dous centros onde se están a reunir os maiores que deron positivo e pregunta pola posible apertura de algunha máis, si eso significa que están cerca do límite. O número de en residencias. Nas residencias integradas, o número de positivos. Nas residencias integradas non teño o número total que é maior, por lo tanto creo que pode ser máis útil o número total que me pasaban esta mañá de maiores que teñen diagnóstico xa confirmado de que teñen este virus ascende a 220 usuarios, número de maiores. E número de profesionais que traballan en residencias e que tamén teñen confirmado o contaxio ascende a 71 profesionais. Isto é o dato que temos. O número de residencias integradas, lóxicamente, pois o número de contaxios destos 220, probablemente boa parte deles estén nas residencias integradas. Si temos a necesidade de estudar a posibilidade de transformar máis residencias que teñen unha porcentaxe importante de maiores contaxiados, de intentar integralas dentro do seguimento médico e de enfermería do Servicio Galego de Saúde, polo tanto de convertilas en residencias integradas. A decisión que vamos a adoptar é en función do número de personas que estén contaxiadas nesas residencias. Se atopamos residencias con contaxios importantes, pois son as candidatas prioritarias para esa residencia integrada. Ese é o criterio do protocolo publicado no Boletín Oficial do Estado polo Ministerio de Sanidade e tamén que coincide, lóxicamente, como non pode ser de outro xeito, co protocolo ampliado que fixo o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde e de Servicios Sociais a semana pasada. Vamos a seguir esos criterios e esos protocolos. Europa Press, nos últimos días falábase de que na Coruña se podería montar un hospital de campaña. En que punto se atopa esta medida? Estenderase a outros puntos como Vigo? E se indican os datos que se podería chegar a tal punto de saturación nos hospitais? Onte tuvemos distintos contactos cos xerentes dos hospitais, concretamente en Santiago e en Coruña, ante a eventualidade de ter que ter previsto incrementar os aforos do hospital fora dos recintos hospitalarios públicos e privados. Ese risco existe. Maioritariamente temos máis necesidade de buscar elementos extraordinarios en Coruña e en Santiago, e o estamos analizando en Ferrol. No caso de Lugo, o hospital de Lugo ten moita capacidade, é un hospital novo. No caso de Vigo tamén ten moita capacidade, o hospital Álvaro Cunqueiro é un hospital novo. Ademais temos o hospital Meixoeiro, e temos todo o sector privado de hospitales e clínicas. No caso de Ourense temos o Hospital Piñor, que o teríamos que rapidamente adecuar a hospital de apoio, pero no caso da Coruña de Santiago estamos estudando este asunto. Lle dimos, en primer lugar, opción aos xerentes que nos fagan a proposta que consideren oportuna. Mañá vamos a reunir o comité clínico do Servicio Galego de Saúde e mañá probablemente teñamos a decisión tomada en que lugar, no seu caso, deberíamos de ter previsto un hospital extramuros dos recintos hospitalarios público e privados, o que se denomina hospital de campaña, en Santiago e na Coruña. Supoño que o martes podemos informar puntualmente de cal é a decisión que temos prevista adoptar no seu caso. Radio Televisión de Galicia pregunta se a Xunta estudiará medidas ou axudas para os sectores produtivos máis afectados polo parón de actividade. Nós, claro que estudiamos axudas dentro das posibilidades máximas que ten unha comunidade autónoma. Acabamos de adoptar no Consello do outro día, do pasado venres, unha decisión importantísima para inyectar liquidez. Liquidez a 208.000 autónomos que temos en Galicia. Liquidez tamén para as pequenas empresas, que son préstamos de ata 200.000 euros de 4 anos para amortizar o primeiro ano exento e todos os intereses, todos os xuros serían pagados pola comunidade autónoma. Isto inyecta liquidez inmediata e é que se pode conseguir ese préstamo de forma inmediata para poder afrontar as nóminas, no caso de que un autónomo teña contratado a outro ou no caso de pagar a facturación das provisións que vencen nos próximos días. Esa é unha medida moi permeable que chega, en primeiro lugar, aos autónomos, ás pequenas empresas e ás medianas empresas. Tamén adoptamos a decisión de suspender os ingresos dos tributos da comunidade autónoma como mínimo ata o 30 de xuño. Mentres hai outros tributos estatais que se teñen que seguir liquidando, en Galicia todos os tributos da comunidade autónoma non se teñen por qué afrontar como mínimo ata o 30 de xuño e sempre un mes máis do que dure a alarma. Tomamos decisións económicas e vamos seguir tomando decisións económicas. Por iso é moi importante que as decisións que o Goberno central tome esta tarde e concrete cales son as actividades que van a disminuir a súa producción ou incluso a pechar a súa producción, é moi importante que isto se faga de forma correcta e de forma previsible e dar un tempo para facelo. Non se pode, por exemplo, cerrar unha obra hoxe, porque se non estaba previsto, pois haberá que custodiar os materiales, habrá que levar a maquinaria a un sitio seguro, habrá que perimetrar a obra. En definitiva, non se pode tomar unha decisión de pechar as fábricas de envases de conserva, porque senón non teremos onde ubicar as nosas conservas. Non se pode apagar Alcoa, porque se apagamos Alcoa, Alcoa pechará indefinidamente. Se as cubas se apagan, Alcoa non ten solución. Por iso o Comité de Empresa de Alcoa onte nos notificaba a necesidade de manter aberto esta gran industria, pero tamén afecta ás industrias siderúrxicas e ás industrias metalúrxicas da comunidade autónoma. Por conseguinte, a nosa cautela de que as cousas que faga o goberno as faga sin provocar peches abruptos. Senón peches ordeados é moi importante e por iso llo transmitimos ao presidente do goberno. Sí, sobre este respecto, precisamente a Voz preguntaba que tipo de actividades económicas e productivas considera a Xunta que deberían manterse. Nós pensábamos que o que había neste momento, o que estaba pactado e o que estaba defendido por parte do goberno era algo bastante razonable. O que tiñamos era que os sectores económicos que estaban activos, o que había era que extremar as condicións de seguridade no traballo, as condicións de distancia, as condicións de material. En definitiva, durante os últimos 15 días en España se estaban producindo actividades económicas que entendíamos, dado que o goberno as mantiña e nos pediu apoio para mantelas, que entendíamos que eran correctas mantelas. Nós, neste momento non coñecemos o texto. Eu creo que, polo menos, os presidentes autonómicos pedimos coñecer ese texto e se nos dixo que durante esta tarde pois teríamos información ao respecto. Por conseguinte, eu o que fixen durante a reunión foi pois comentar as cousas que nos parecen importantes para Galicia. Para Galicia é moi importante o sector do aluminio. O sector do aluminio está exportando. Si interrumpimos as exportacións, haberá outros países que nos podan disminuir clientes e, en consecuencia, que afecten os traballadores do sector do aluminio a partir do 12 de abril. Por suposto que nos preocupa o sector, como digo, os sectores da conserva. Moitísimo nos preocupa. Nos preocupa as xestorías. Se as xestorías non se van a manter abertas, non se poden tramitar os ERTES. Por lo tanto, nos preocupa, lóxicamente, ante unha incertidume que vivimos neste momento. Espero que pola tarde as cousas queden claras, as cousas que fagamos se fagan coa maior intelixencia posible, coa maior sensibilidade posible. Pero neste momento estamos pedindo cautela porque descoñecemos cales son esas actividades que, como dice o goberno, se van a ralentizar e se van a considerar como si fose días de Semana Santa. Non sabemos exactamente que quere dicir isto e como se vai a afectar aos sectores productivos que ata o momento sí estaban traballando e que a partir do luns parece ser que non van a poder traballar. Cadena COPE, cando agarda que se produza o pico de casos en Galicia? Esa é a gran pregunta, e esa é unha pregunta na que estamos traballando desde fai semanas. E por eso era moi importante o criterio epidemiolóxico do Goberno Central, das autoridades de saúde pública do Instituto Carlos III e da Escola Nacional de Saúde. Nós estamos traballando con distintos escenarios, temos tres escenarios distintos, e a próxima semana vamos a intentar concretar o escenario que nos parece máis fiable. Por que non o facemos neste momento? Porque estamos introducindo datos nese cálculo todos os días. Introducimos os datos do número de test que facemos, máis de 11.000, o número de contaxios que temos feitos os test, o número de personas hospitalizadas, cal é a estancia media de hospitalización, cando esas personas chegan á unidade de cuidados intensivos, cal é a estancia media nos cuidados intensivos. Estamos, en consecuencia, pois mirando todo ese tipo de datos para introducilos e facer un procedimento máis razonable. Estamos mirando a tasa de letalidade por comunidades autónomas, é dicir, dos falecidos polo número total de afectados. Estamos mirando, estudiando a tasa de mortalidade por comunidade autónoma. En fin, hai moitísimos datos que hai que cruzar e hai que entrelazar para poder concretar esa data. Espero que a semana próxima, durante a semana próxima, podamos decir que nos parece a nós, con todas as cautelas, que será o pico de Galicia. En todo caso, xa anticipo que a semana que vén, esta semana que empeza mañá, entendemos que aínda non vai a ser a semana de maior presión asistencial. Virán semanas peores. Si Cadena Ser di que o alcalde de Vigo lamenta que ninguén do goberno galego se puxese en contacto con el para coordinar a resposta á pandemia. Entón, pregunta un pouco a súa valoración porque di que enviou unha carta ofrecendo colaboración. Nós nos poñemos sempre en contacto e, de feito, é un membro de pleno dereito o presidente de todos os alcaldes de Galicia, que é o presidente de AFEGAN. E damos toda a información que AFEGAN non la require. Non hai ningunha ocultación de información que a Federación Galega de Municipios e Provincias nos require, porque é membro nato do Centro de Operacións da Pandemia, que é o CECOP. E agradezo, por suposto, que o alcalde de Vigo, me consta, e moitísimos alcaldes que nos están mandando, moitos alcaldes me están mandando persoalmente ánimo para seguir nesta tarefa. Moitos deles non son do Partido Popular, por si lle pode interesar os medios de comunicación. A esos alcaldes que de outros partidos que nos están apoiando con ánimos e con boas intencións, yo agradezo moitísimo. Eso, o alcalde de Vigo colabora con nós, pois yo agradezo, por suposto, como o resto dos alcaldes pero insisto, nos remitimos a través da Federación Galega de Municipios e Provincias con todos os alcaldes <coughs> galegos, porque é o presidente o que os representa. Sí, última, eldiario.es pregunta que recursos da sanidade privada está empregando a Xunta nas áreas de A Coruña e Santiago. Seguro que llo poden detallar. Eu non teño aquí o número de camas que estamos utilizando e o número de UCIs, pero sí estamos utilizando camas e UCIs no conxunto de Galicia. Nós o que intentamos facer é levar os pacientes ao sitio que máis protexidos poden estar. E en función da dimensión do hospital privado, en función do número de UCIs que ten e dos seus compoñentes e do seu equipamento, en función tamén da súa carteira de servizos, si é un hospital médico, si é un hospital quirúrxico, pois tomamos decisións para desviar ese tipo de pacientes. Con que obxectivo? Co obxectivo de que o paciente este o mellor atendido posible. Se hai un hospital privado que ten unha versión moi quirúrxica, porque ten moitos quirófanos e ten moitos servizos de ciruxía, pero poucos de medicina interna, pois lóxicamente é o hospital o último que vamos a mandar aos pacientes. Por o contrario, se hai hospitais máis de media estancia, de larga estancia, que teñen máis camas de medicina interna, pois aí os pacientes agora, que son pacientes con complexidades respiratorias, son donde mellor se poden atender, sempre cando teñan camas suficientes de UCI, porque boa parte dos pacientes hospitalizados, lamentablemente, ao cabo dunhos días, son requeridos dende a UCI. Por conseguinte, quero dicirlle que os hospitais privados están a disposición do Servicio Galego de Saúde e si tiveramos algunha información de que algún hospital non quere recepcionar algún paciente ou tuveramos algunha información de que algún hospital non está sendo leal co Servicio de Saúde, por suposto que actuaríamos coa Inspección Sanitaria. Moi ben, pois moitísimas gracias e boas tardes a todos.